E eu gosto de homens e de mulheres. E você o que prefere? O que sí non se podía permitir é que estas datas pasasen sen ningún tipo de celebración, sen ningún tipo de actividade, porque é moito importante visibilizar a problemática, pois a criminalización que sufren gays, lésbicas, transexuais. É a razón de organizalas nestas datas un poquinho máis afastadas do que foi o día da celebración máis oficial, non? Separa ata certo punto a celebración do Día do Orgullo Gay, lésbico, transexual, bisexual, etc. de certos actores ou factores políticos, económicos, de mercantilización, de convertir isto nun espectáculo mediático, convertirlo iso nunha festa en vez de nunha reivindicación. E dai o sentido destas xornadas da diversidade sexual, dado que vivimos nun mundo, aparte de patriarcal, ou nunha sociedade, aparte de patriarcal, tamén heterocentrada, non? E en que hai patróns de comportamento, de conducta, non? Que hai que seguir, segundo o discurso xemónico, dominante. Entón, bueno, todo aquilo que se poda sair un pouco destes parámetros, pois non interesa e, polo tanto, está como máis á marxe, non? Mulheres de batom vermelho. Somos dúas persoas a quen se nos convidou para levar adiante este taller de alumiños. Fundamentalmente este é o sentido, crear un pequeno espacio en que, bueno, podamos vivir sensacións compartidas e disfrutar delas con toda a liberdade que podamos. Non cabemos na caixa porque somos moitas e diferentes. Non entendemos porque falamos noutro idioma. Nos, as liberadoras da nada, as que precisamos coidado e levámola por matria. Nos, as inadaptadas ou adaptadísimas. Poncomía, Petit Sui, Filamento, Son Goku, Esperma Letal, Hortocultores, Neurótica, Chiquiteto, Miopía, Collejas, Paraguas, Non sabemos, Apóstoles. E logo en letra grande, Histeria, Neurótica, Mojigata, Satánica, Pamplónica, Federica, Perraca. Tiene unha persoa que sexa bisexual, ou homosexual ou transexual, é dunha categoría diferente que o resto de persoas que se creen a si mesmos normais. Entón, cais unha das reivindicacións máis importantes sexa a abolición dese criterio de normalidade, que é totalmente arbitrario e que non fai máis que facer dano a xente. Trago esperma letal. Trago esperma letal. No sabía lo que se hacía. Aquella mamada acabó con su vida y no sabía lo que se hacía. Aquella mamada acabó con su vida. É dessas mulheres pra comer com 10 talheres. Tamén nestas xornadas é importante a reivindicación do caso especial que sufren as persoas migrantes pola súa condición sexual. Xente que xa ten reducidos os seus dereitos, non? Por ser inmigrantes, se ademais pretenden manifestarse ou expresar a súa sexualidade, reciben unha dupla discriminación.